boas tardes Galicia e Venres Santo, sí. É Venres Santo, é festivo tamén. Estamos os do Hora Galega en directo agora mesmo na televisión de Galicia para contarvos todo. Tamén. Meu Deus, non podíamos faltar a nosa cita de cada día con vos, home. Temos que falar, temos moitísimos temas que contarvos e temos que ir, por suposto, as grandes protagonistas do día que son as procesións. Mirade o noso mapa porque xa vedes que nos espallamos por todo o país. Estamos en Viveiro, estamos en Ferrol, estamos en Meis, en Cangas do Morrazo. Entre outros sitios. Eso por suposto. Isto solo é unha pequena representación. Son as procesións que imos ver agora mesmo, pero despois xa imos ir viaxando e aquí sempre hai sorpresas, ben os sabedes. Vamos a ver, como dicíamos, estamos en Viveiro. Aí vedes que está xa procesionando o Santo Enterro, unha das procesións máis antigas de Galicia, tamén das que teñen máis bota. Centos de persoas se xuntan aí en Viveiro nas súas rúas para disfrutar desa procesión. Imos a conectar aí en directo nuns minutiños porque, dende logo, imos vivila aquí no Hora Galega, pero moitas máis. E tamén todo listo, estades vendo esa imaxe central en Cangas do Morrazo, o Santo Enterro tamén en directo, máis de 500 anos de historia, a procesión de Cangas do Morrazo, unha das máis visitadas, e ademais é unha procesión que sai acompañado con moitísimas bandas de música que despois veremos, unha das máis singulares. Nuns minutiños arrancará esa procesión en Cangas do Morrazo. E non podíamos faltar tampouco a procesión do Santo Enterro en Ferrol, porque mirade para aí, é unha procesión moi solemne, unha procesión que se fai en silencio e que vedes que os costaleiros van de loito con eses capirotes negros, loito pola morte de Cristo, e hoxe imos a vivir unha das procesións máis famosas de Galicia, esa de Ferrol, aquí en directo no Hora Galega. En este Venres Santo tamén é un día importantísimo. Santa, por suposto que sí, este tempo, precisamente este tempazo, está axudando a que esteamos vivindo unha das Semanas Santas máis multitudinarias nas rúas dos diferentes puntos do país onde se celebran. Estamos vendo estas imaxes e a verdade, Rocío, que todo o mundo non se quere perder as procesións do Santo Enterro. Claro que non, por iso estamos hoxe en directo, xovedes en Cangas, en Ferrol e en Viveiro coas procesións do Santo Enterro e conectamos xa en directo con Cangas, Adrián, porque esa procesión prevista para salir a... E agora dese Santo Enterro de Ferrol a este Santo Enterro aquí en Viveiro en directo a esta hora da tarde, dándovos a imaxe central, precisamente a dese Cristo xacente que protagonista neste momento todas as olladas nesta rúa diante da igrexa de San Francisco, saiu da igrexa de Santa María do Campo, e estamos neste momento nun deses intres clave, non só polo recollemento, senón pola expectación. Fixadevos unha beira e a outra a cantidade de persoas que arrodean esta imaxe, como dicimos, ademais o tempo acompaña, precedida a imaxe, recuperamos agora en plano tamén da imaxe da Virxe da Soidade de San Xoán, e ofreceremos bolas dentro de 2 minutos. Movemos en directo nesas procesións do Santo Enterro, en Viveiro, en Cangas, en Ferrol.
Bueno, a Confraría da Misericordia xunto coa banda de música, de gaitas, de cornetas e de tambores acompañan hoxe a esa procesión do Santo Enterro en Cangas. Estades vendo, nestes momentos 3 puntos do país, tanto Cangas do Morrazo como a Ferrol como a Viveiro, as 3 procesións camiñando polas rúas. Vamos en directo ata Cangas do Morrazo, que a xente está máis que atenta ao paso desa procesión. Retomamos agora neste momento, collemos ese testemunho nesta céntrica rúa de Pastor Díez. Estamos xusto deixando atrás a Praza Maior e recuperamos de novo en directo desde aquí a imaxe do Cristo xacente, que neste momento, como dicimos, pasa por unha destas rúas máis estreitas, deixando atrás a Praza Maior e levando tamén diante dela, precedendo esta procesión do Santo Enterro aquí en Viveiro. Lembramos, declarada de interese turístico internacional desde hai 13 anos, levando delante, precede, abre de feito hoxe esta procesión aquí deste Venres Santo a Virxe da Soidade. Faleivos antes de moita xente, moita expectación e moita devoción. Sí, claro que sí, todo lo que está diciendo es verdad. E podemos engadir algo máis. A vostede que lle supón que neste momento estamos en directo vendo pasar xusto a imaxe central. Claro, como no. Es muy emocionante. Moi emocionante, grazas. Pasamos por aquí porque quedamos, vou me vir cara a outro lado, pasando, preguntando ás persoas que increíblemente, ademais, é que case todas están teléfono en man, inmortalizando ou grabando como... Grabando. De onde és ti? Daqui de Xove. Sodes daqui de Xove? Sí. Para toda a Mariña ter unha festa declarada esta Semana Santa de interese turístico internacional. É moi bonito. A procesión de Viveiro é moi bonita, é moi recomendable vela porque é moi bonita. Moi bonita, grazas. Agradecemos. Agora, bueno, non sei se me vedes neste momento, pero é certo que para nós tamén para facer o traballo hoxe temos que ir abríndonos paso tamén con persoas que estamos seguros que veñen de fora e que dentro dun momento intentaremos localizar para ofrecer golas mentres imaxe espectacular e de recollemento desde Viveiro. Compañeiros, unha imaxe complicada. Estamos falando do casco antigo de Viveiro, que é unha ferma. Seguimos con noso tesouro en Viveiro e... por favor, chégame un olor, non? Un arrecendo. Ai, aquí, veña. Hola. Alonso, ven un aroma que isto alimenta, porque aquí na vosa pastelería facedes o tesouro. Sí, é o tesouro, que é unha cousa moi tradicional de Viveiro. A ver, que leva? Primeiro temos os ovos, o azúcar, anís, auga de azar, o zumo de laranxas e limón e sal. Primeiro temos que mezclar isto e despois virar a fariña. Mirade canto traballo fago hoxe. Vai. Antes mo dis. Ui, que ben ule. Mantequilla, os frutos secos. O truco é darlle un bon amasado, sempre. Tatiana, que tienes a DJ da panadería, que xa me dixeron. Ponos un pouquiño de música aí, muller. A ver, que recomendación nos das? Esta de Juan Magán. Así que queda traballa con máis ganas, Hai que animarse, si no... saen máis saborosos así, non? Claro. Xa empezou meu pai, pero xa debemos levar, pois, 30 anos. É unha cousa que non pode faltar en Viveiro. Vais nun paso de Semana Santa, vai un... non sei... Un pi... Non dixo nada, non dixo nome, non pi... No tesouro. Ponlle outra, Tatiana. Súbele el mambo. Habría que amasalo. Sí, hai que estiralo un pouquiño, xa cho traballei un pouco, pero toca che traballar. Vou a amasar e vou a amasar con ritmo. A ver, cando non me vai a vender reporteira. Xa sabes, aquí sempre terás as portas abertas. Non hai problema. Ala, po forno. Que la íbamos a E con sabrosura, Me gusta ver con la sabrosura, porque está morena, mueve la cintura. 30 minutos despois. E agora xa os temos. Aí os está. Xa os temos. Cal é o último traballo? Darlles un brillo. Para que sexa tesouro. E como se dá ese brillo? A pistola, eso é fácil.
Oxe, puxámoslo doado, non? Si, hoxe é moi fácil. Hoxe penso que é dos máis fáciles que fixachedes, Entón, que ten que facer a xente? Pois, o de sempre, mandar un WhatsApp. Así que xa saben, WhatsApp o 638-48300, como era? ¡Oito! Oito. Seguimos con noso... Son as imaxes en directo que nos chegan neste momento de 3 puntos do país, Cangas de Morrazo, Ferrol e Viveiro, onde temos procesións do Santo Enterro. Estamos, sen dúbida, nunha das Semanas Santas máis populosas. O tempo está axudando moito, non vos movades, que en poucos minutos vemos como está a cousa en Cangas, en Ferrol e en Viveiro. E neste momento xa aquí en Viveiro, a esta hora da tarde, a procesión do Santo Enterro. Vedesnos neste momento xusto no lugar aberto pegado a Santa María do Campo, de onde saía hai pouco máis dunha hora, e onde este momento xa comezan a acceder ao interior as primeiras figuras, as da Soidade e o San Xoán. Vimos buscar para vos en directo, xusto nesta esquina, esa derradeira imaxe, precisamente ainda ven un pouquiño máis atrás, sí, podémola recuperar aquí, compañeiro. Deixamos vos desde Viveiro Semana Santa, Venres Santo, e coa imaxe que vos ofrecimos ao longo da tarde, xusto accedendo, está aproximadamente uns 50 metros desta igrexa de Santa María do Campo, onde volverá ao interior desa capela, como dicimos, a imaxe central deste Venres en toda Galicia e tamén aquí en Viveiro. Toca resolución do tesouro, a ver que tal. A ver. Porque que é? O pan dos apóstolos. Típico de Viveiro. Moi típico de Viveiro. Típico da Semana Santa. Moi típico da Semana É típico para comer. Veña todos, un cachiño. Aí. E ahora sí, cando rematemos ese a ver, a de unha, a de dúas e a de tres. Quedoucho estupendo, Bueno, alegro-me. Outro cacho, chicas. Ben que presta porque o pan dos apóstolos están boísimos. Home. Unha sobremesa impresionante e houve acertos, Home, non a xente de iba a haber papel acerto. entende. Ademais, está aí en Viveiro, estamos na Semana Santa. Estaba claro que era, está claro tamén que un de vos hoxe vai gañar 250 euros. Para... Non, neste momento. Pois sí, porque as procesións do Santo Enterro, xa sabedes, hoxe estamos aí en directo en Ferrol, en Cangas, en Viveiro, estivemos durante todo o programa dándovos boa conta e trasladándoos esas procesións a todas as vosas casas. A verdade é que unhas procesións moi agardadas da Semana Santa, unhas procesións que teñen pois moitas ganas de ver a xente, por eso hai